Boa tarde, grazas, señor presidente. Boa tarde a todas e a todos. Ben, neste proxecto de lei de espectáculo e actividades recreativas de Galicia, o Grupo de Marea comezou facendo unha emenda á totalidade, non dun xeito gratuito e arbitrario, senón esta emenda era por considerar que este proxecto contén e segue contendo manifestos defectos difíciles de remediar. Supoño que despois deste mini proceso de debate aínda nos afianzamos máis na idea inicial. Vou dividir en tres partes a miña exposición. A primeira facer máis fincapé ou clarexar un pouco mellor por que era esta oposición. E hai motivos contundentes, algúns xa referenciados polos outros grupos e outros que dende o minuto cero nos albiscamos e analizamos como moi negativos. A segunda parte é porque aínda así En Marea decidiu presentar 61 emendas parciais por considerar que podíamos, aínda así e todo que as emendas parciais con pouca esperanza, pero con bastante vontade, mellorar este proxecto de lei. E tamén consideramos que a lei vai sendo hora que se implemente. Despois de 2 décadas, pois xa estamos. Parece que todo leva a que, como no mar, ese exemplo habitual, o peixe grande come o pequeno, aquí parece que se lles mete un foguete e que o máis rápido vai comer o máis lento. Non sei aquí quen é o máis lento, porque a máis lenta é a Administración galega, a última, ou se non é a última, das últimas de todo o Estado en implementar unha lei do espectáculo que se fan a comparativa, verán que son moi diversas, moi variopintas, algunhas dan moita luz e axudan a ver o que o mellor non vemos só na nosa realidade, pero a nosa realidade é a que ten que marcar as directrices. Polo tanto, creemos que unha lei, para ser unha lei realmente valiosa, unha lei eficaz, ten que ser transparente, participada, realista, desenvolvida, con protagonismo e participación cidadá, con ausencia de burocracia, tal como nos dicta a Comunidade Económica Europea, con pautas, con un compás ben claro de pautas de norte, sur, este, oeste, porque temos unha realidade, un mapa moi particular na nosa comunidade, con sancións equilibradas, con boas pautas. Ninguna destas premisas vemos que se cumpra e podemos dicir pouco participada, e mesmo cando houbo participación tampouco escoitaron ben os colectivos que foron interpelados, polo que nós sabemos e polo que nós vemos como remata esta lei. E non oíron a xentes que reclamaban que se adecuase esta normativa a criterios básicos da normativa mercantil, neste caso Código de Comercio, para definir o que é un establecemento público. Non se concretan as competencias. É moi importante que as competencias da Administración autonómica se completen igual que as das administracións municipais ou que cada concello vai elixir o que lle pareza ben. Sería necesaria unha regulación na que se definan conceptos. Nós das 61 emendas xa comezamos por emendar o título primeiro, definicións, con toda a coherencia. Con toda a coherencia, porque se non definimos ben o que son as actividades, se non definimos ben o que son os espazos, mal podemos desenvolver a lei. Entón, xa hai un erro de plano no arranque. Podemos definir como queiramos, como actividades perigosas, en directo, aforos íntegros, ambientación determinada, pistas de baile, pero podemos organizalo
por locales establecementos que lle viría moi ben a xente que organiza eventos que non son todos iguais, de espectáculos públicos, esparcemento e diversión. Non é o mesmo un café espectáculo que espazos culturales e artísticos, auditorios, cines, prazas e recintos diversos, pabillóns de congresos, salas de concertos, de conferencias, de exposicións, multiuso, teatros permanentes, eventuales. Mais definir tamén os espazos deportivos. Non enumero porque podemos ter 18 espazos diversos, pero sí definir espazos abertos e vías públicas. É moi diferente pensar na seguridade nun espazo pechado que nun espazo aberto. E aquí que saibamos, cando vamos ás verbenas, nos anos que eu teño memoria de verbenas, poucos incidentes graves e terribles afortunadamente tivemos, pero a seguridade é necesaria. Por iso nos defendemos o desenvolvemento da lei, por iso nos aportamos ideas. É distinto a actividades recreativas de baile, deportivo-creativas, recreativas e do azar que existen, culturais de ocio non lucrativas, que é unha parte importante e lexítima, pero que non poden estar ao mesmo nivel e ao mesmo plano que un grande espectáculo. E máis, determe nas verbenas, porque o noso país é pioneiro en verbenas, hai máis de 300 orquestras, 4.000 traballadores, móvese moito diñeiro, máis de 29 millóns de euros, e ten unha singularidade que tampouco se contempla, aínda que si houbo interlocución con algúns destes sectores. Bueno, hai bares tamén, bares que organizan e producen concertos que teñen que ter outro tipo de consideración. Os hosteleiros e hosteleiras tamén teñen moito que dicir. Polo tanto, en síntese, se escoitasen outra lei, teríamos en riba desta mesa e deste Parlamento unha lei moito mellor e posible. Polo tanto, a definición da seguridade xurídica. Isto de non ter en conta, non escoitar as asociacións de creadores, creadoras, nin a Plataforma Galega Mellor Sintouradas, a Fundación Frank Weber e moitas outras que afondan na necesidade de regulamentar con exactitude, control, non están disparatando. Por exemplo, o emprego dos bóvidos en eventos tauromácticos que nós consideramos tamén unha crueldade salvaxes, piden un regulamento que non se considerou, nin consideran tampouco, seguindo co desenvolvemento da lei, que dicimos é pouco desenvolvida. Non é de recibo que digan hai unha comisión, vale, hai unha comisión, pero non sabemos que vai regular, quen a vai conformar, que representatividade terá, cal serán as súas funcións. Isto tampouco se entende. Unha comisión que nos comprendemos que, como abrangue tantísimos sectores de vera a nivel de administración, está representada por xente con competencia en industria, en educación, en deporte, en cultura, en sanidade, en medio ambiente, todas estas áreas involucradas nesta lei que abrangue tantos sectores, que move e que condiciona tanto, sería fundamental, por suposto, a xustificación de que os municipios elixan, eles estarían perfectamente cualificados para decidir quen terían que ser representados, pero nós consideramos tamén que deberían estar representadas organizacións representativas, por suposto, de consumidores e usuarios, contar cas asociacións de veciños. Ou que vai pasar? Que as festas, as nosas festas populares van estar coutadas porque a xente con tanta burocracia non vai querer enfrontarse a todos os requisitos que se van demandar. Tamén a nivel de seguros hai duplicidade. Hai duplicidade de seguros. Naturalmente, unha orquestra ou unha empresa profesional ten
ten os seus seguros, e a sala que programa ten os seus seguros. Ninguén se vai arriscar a que caia unha parrilla de focos e mate a 3 persoas. Ten que haber seguros de responsabilidade civil. Aínda que levamos cun baleiro legal tantos anos, a xente ten seguros, o que non pode haber é duplicidade. Entón, estamos tamén falando de seguridade. Fíxense, falan de é necesario que haxa expertos en seguridade, claro que sí, pero para a seguridade privada falta legislación. E quen son os que van traballar no acceso? Quen vai levar esta responsabilidade? A Escola Pública da Estrada, que capacita a xente para ter titulación, porque non se pode deixar a seguridade en mans de calquera, como moito van sacar 70 alumnos por ano. Só en Compostela necesitaríanse 500 persoas, sí, tal como está concibida a lei, para garantir o acceso. Entón, os expertos en seguridade hai que formalos dunha maneira estructurada e legal. Dicimos, vale, aínda a pesar de todos estes inconvenientes, faltame algo moi importante que creemos que é moi perigoso, que a perda de protagonismo da cidadanía e perigo de desaparición de grupos sociocomunitarios. Entón, nos creemos que isto non pode pasar, é clamoroso que este tipo de actividades estean incluídas na categoría de espectáculos públicos. As excepcións están tamén mal estruturadas. Polo tanto, das 61 enmendas que nos aprobamos, que nos presentamos, vostedes aceptaron 7. Bueno, aceptaron digamos, unha emenda que nos consideramos de calado. As outras son pequenísimas enmendas, que nos parece tomadura de pelo, porque, vale, as enmendas poden cambiar unha frase, vale, engadimos que non haxa xenofobia, moi ben, que ben, moitas grazas. De 61 admiten, é un exemplo, demostra un botón. E aínda por riba, como ben dixo o señor Bará do Bloque Nacionalista, teñen, non sei, supoño que cando se insulte porque non hai argumentos, o recurso do insulto. O insulto é de chamarnos irracionais en comisión. Entón, irracionalidade a súa que sacan unha lei precipitada, incongruente, inconsistente, e está explicado o porqué. Non están ditos os adxetivos ao chou, nin con ansia de insultar, senón realmente con lupa mirando que lei merece este país. Este país non merece unha lei, despois de esperar 21 anos, este tipo de lei precipitada e sen desenvolvemento axeitado. Entón, se fose participado, claro, conciso, concreto, ecuánime, elaborado todo este regulamento, pois estaríamos felices. Entón, sentimos tamén que hai que favorecer o voluntariado cun catálogo e funcións precisas. É necesario impulsar e defender todos os sectores e este goberno debera ser un axente actualizador e relevante de impulso para todos, grandes e pequenos, discriminando moi ben e con ecuanimidade. Sentimos que non se regulamente isto, sentimos a perda de protagonismo da cidadanía e mirámolo con preocupación, sentimos que o réxime sancionador sexa tan desproporcionado, posiblemente o réxime sancionador máis bruto de todas as leis de todo o territorio do Estado español. A min gustaría meter un poquinho de tempo e telo feito, non tiven tempo, pero senón diríalle 300.000 euros sancionando. Bueno, é un desfase. Sentimos que as licencias poden ir mesmo en detrimento da hostalaría. Sentimos que non calibren, que é distinto un horario de verán, que un de inverno, que un horario de fin de semana, que un local aberto, que un local pechado. Sentimos que non teñan desenvolvido quen vai controlar o acceso. Sentimos que, bueno, agradecemos que afortunadamente
si se nos aceptou unha emenda importante que se refire ao equilibrio entre liberdade, seguridade e convivencia. Para nós, si é un punto ben importante, porque a cidadanía, dice aquí e recolle este documento e esperamos que se cumpra, é libre para elixir a forma de ocio e diversión e os promotores dos espectáculos para ofertar un amplo e diverso elenco de eventos sen máis límite que o respecto ás obrigas legais derivadas do interese xeral por razóns de seguridade, convivencia e respecto aos dereitos das persoas. Sentimos que non se subsanen as eivas, creemos que se demostra a imposibilidade de reestructurar un texto que ficará con deficiencias de sistemática técnico-xurídica considerables. Reforzar a convivencia deberá implicar a todos os sectores e ser un obxectivo prioritario, implicar a todas as administracións e a todos os sectores. Remate, por favor. Ben, como xa non teño máis tempo, máis nada, grazas. Moitas gracias, señora Acuña. Ten a palabra por parte do Grupo